Antiños nun partido con 4-0 con este golazo, Óscar. Mira aí a Jordan o que fai. Pues anda que non é complicado meter ese gol, porque é xusto o toque necesario para que entre. En ese campo, mira como estaba o Couto esta tarde. Sí, sí. Estaba non nas mellores condicións, nin moito menos. Este é o minuto 37, no 50 chegaría xa na segunda metade o tanto de Adrián Quinteiros. Mira que erro. Despiste da defensa. Absoluto, e case que Adrián Quinteiros entra na porta co balón. Claro que para erro o terceiro gol. Sí, vamos a ver agora. Espectacular. Un Adrián Quinteiros que, ollo, leva xa 12 goles nesta campaña, é o máximo goleador do Ourense. Mira, mira. Aí vemos o terceiro con erro clarísimo. David, Gol. que querería facer aí David Yáñez? Mala fortuna. Gol de Jordan, o segundo na súa conta particular, e pechaba a conta Jorge, que debutaba esta campaña co Ourense, non xogaba, penso que desde aí 2 temporadas, con ese definitivo 4-0 a prol do Ourense.